E imos agora ata unha biblioteca, pero non ata unha biblioteca normal e corrente, non, senón a unha na que os libros de consulta son de carne e oso. Desta curiosa iniciativa puideron gozar varios grupos de rapaces de secundaria de Vigo e nos tamén, claro. Eles son os protagonistas da nosa historia, os libros. Xente da comarca de Vigo con moito que contar e que ceden xenerosamente o seu tempo para converter este museo nunha biblioteca vivente. Hai un catálogo de libros e hai uns lectores que queren ler eses libros e que solicitan eses libros e os bibliotecarios que os servimos. E hai un tempo de empréstamo. O que acontece é que os libros están vivos. Entón, unha lectura de un libro nunha biblioteca vivente significa ter a ocasión de conversar. Unha iniciativa inspirada en proxectos semellantes desenvolvidos en Europa e que atopou nos participantes en tesouros vivos de Ponte nas Ondas os protagonistas perfectos para o seu catálogo. O noso obxectivo nesta biblioteca vivente é xuntar xeracións. Entón temos tesouros, que son auténticos tesouros. Son xente que vive aquí en Vigo, que ten 60, 70, 80 anos e sobre todo moita vida, grandes experiencias vitais, e xente nova, xente de institutos de secundaria da cidade de Vigo, que teñen ocasión de encontrar e conversar con eses veciños que son veciños da mesma cidade e que se non fose desta maneira, pois posiblemente nunca terían nin ocasión de falar con estas persoas, nin ocasión de coñecer historias de vida como estas. Aos 8 anos me levábamos padres ao mar no falucho para levarlle os servicios aos barcos grandes. Isto facía moito servicio. Entón se levaban os baldes a poutada que estaban fondeados, os barcos que iban pa sardiña, un ao pulpo, outro xeito e outro palangre. Historias de vida e tamén pedaciños de historia recollidos en protagonistas inesperados desta. Son da parroquia de Alcabre, de Vigo. Son fillo de José Comesaña Pérez, que foi paseado no 1936, sobriño de Antonino Comesaña Pérez, irmán, que tamén foi paseado. En este momento son un libro para todos estes escolares que se achegan aquí. O libro titúlase 6 asesinados, 5 viúvas, 20 orfos. Temos xente que estivo vivindo en Terra Nova, non só traballando, sino tamén vivindo ali moitos meses metido nun barco. Temos xente que pasou por un campo de concentración en Francia e agora están vivindo en Vigo. Cada lector pode escoller 3 libros de entre 11 e ten 25 minutos para conversar con cada un deles. Un xeito diferente de aprender e mesmo compartir con outros a aprendizaxe. Esta biblioteca xa deu resultado e algúns levarán libros viventes aos seus centros educativos. Aprender do que nos rodea é posible e recomendable.